Non só se creou ou se vai crear, se, se finalmente eh, esa sentenza é firme, un, un grupo terrorista ou unha situación de terrorismo en galiza, senón que se criminaliza e se lle da tintes terroristas a nosa propia cultura. Pois, por exemplo, a través de, de frases da de, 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 de nosa literatura, ou seja, dunha frase concreta, por exemplo, de Castelao, de «Nantes mortos que escravos», unha frase utilizada pois pues, comunmente por moitísima xente, sexa independentista ou non independentista, de dereitas de esquerdas, con, con ter un, un con ser galeguista ou así, unha frase bastante crez, eh, frecuente, pois pues esa frase aparece eh como sinónimo de expresión de de un terrorismo